O día 1 de setembro, eu calculo que aproximadamente noviembre, diciembre, teremos o fallo do certamen, e, bueno, son traballos relacionados, lóxicamente, neste ámbito, non? No ámbito da etnografía, da arqueoloxía, da historia, e, pois, no ámbito da zona territorial de Galicia e norte de Portugal, dada a estrita vinculación que temos con este país. E, por a miña parte, non sei se Chuspe quere decir unhas palabras ou... Eu tamén, as miñas notas oratorias son moi cortas, heredadas, porque o meu pai tiña que facer sempre levar un papel, non esperaba que falar aquí, non? Desde logo, estou moi agradecido por esta reanudación do primeiro traballo de Sevite, que o último, precisamente, como decías tú, era Paula Ludeño, que teve unha gran amizade, que había tido algúns problemas, viña a min, cando por a traducción da obra ao castelán, como tamén por unhas cousas que había que editar, non? Entón, eu, desde logo, como digo, estou moi agradecido, non? Pero eu penso tamén que eu xa teño moitos anos, Adolfo tamén xa ten uns cuantos máis que a mí. Creo que estamos ahora, xa falando coa familia, de todo o fondo que hai, porque a casa da calle Maior está nas condicións onde vivimos todos, frente a Matías, están unhas condicións bastante penosas, non? Entón, habría que recuperar eso. Non sei, eu non son, eu fun o que salín da rama das letras e fui por o dereito, non? Non sei como se pode facer eso, pero é unha pena porque hai unha cantidade de cousas. Unhas cousas estánse salvando, por exemplo, estamos cos maios que apareceron ali e tal, pero hai unha cantidad de notas, Adolfo, incluso algunhas e tal, pois que eu creo que eso había que buscarlle unha salida, non sei cual, ese fondo que hai ali, porque, bueno, a biblioteca non é problema, xa está depositada, eran 4.300 volúmenes, en muebles e cousas personales están no Museo do Pavo Galego, non? Porque están moi ben postos, agora teñen problemas xa de espacio tamén. Pero isto non sei que se pode facer. Temos que buscar unha solución. Dame pena, porque temos que buscar unha... Non sei, que se pode... Eu, desde logo, a familia, porque as miñas irmás están moi maiores, incluso está nunha residencia, entón, pois, dicen, o que fagas tú, pero claro, eso me non brete, non?